Hola a todos, a verdade que estou, non sei vos, pero estou emocionada. Estou emocionada porque cando recibín a invitación para participar nestes premios, bueno, pois é verdade que eu teño, bueno, pois a sorte de que me gusta moito a divulgación, gusta moito participar en eventos de formación, e cando recibo pois invitacións, pois sempre intento facer espacio na xenda. E aquí interesoume moito, primeiro xa o nome do premio, Stephen Hawking, está bastante ben. E logo, pois, isto de iniciativa superación. E con eso, claro, que non podía decir que non, pero teño que recoñecer que non me podía imaginar realmente a calidade dos traballos, a implicación de todos vos, de todos os estudantes e do profesorado. Así que, parabéns, dende logo, a primeira diapositiva de parabéns, porque realmente este é un día que creo que todos vamos a recordar, e eu, desde logo, tamén. E creo que é importante, por suposto, comunicar, pero é importante tamén por qué. Eu teño a sorte, non puden estar en todas as presentacións, pero que estuve na de Alejandro e outros, e parece moi importante porque, esa ilusión, é dicir, por qué? Por que escolleron o tema? Logo, todo o desenvolvemento, toda a tecnoloxía, e logo pensar no futuro. Eso, para unha persoa, para vos a nivel, teño que decir que eu, cando estaba, como estudiante no instituto, desde logo non iba a ser capaz de chegar a ese nivel de profesionalidade. Así que, enhorabuena. Eso reflexa, eu creo, tamén a calidad da aplicación do profesorado. Onte tuve a oportunidade de non coñecía o instituto, realmente, cando vim, porque quedé impresionada, entonces, pois, bueno, cando me enseñastes todo, bueno, pois, as aulas, esa ilusión tamén, entonces, bueno, todo o que tedes os éxitos premios, os premiados, as persoas que envistastes aquí, esa enerxía que transmitides, eu creo que se transmite a todos os alumnos. Entonces, bueno, pois, nada, seguide así, vos e os 13 outros institutos que tamén participades no momento. Entón, bueno, eu, a verdade é que, pensando en que, bueno, en uns 20 ou 30 minutos, que vos podía contar, non? Que sexa un pouco diferente. Bueno, gracias pola introducción, que é moi perfecta, non hai moito que decir. Pero se me pasas a ustedes que non teño pasado. Bueno, estamos pasando ao seguinte. Seguinte, bueno, pois un pouco a veces estamos falando de iniciativa, de superación, e moitas veces me preguntan, bueno, Marisol, tes, bueno, familia, investigadores, non, a verdade é que non. Eu son a primeira persoa da familia que foi a universidade, nací nunha aldea, no centro casi, a 5 kilómetros da miña aldea está o centro xeográfico de Galicia. E a seguinte, este era un pouco, bueno, pois ese era que esta unha nena que, bueno, pois desde sempre, veis aquí, estes son meus pais, sempre unha nena moi curiosa. Isto era, bueno, pois Galicia, cando tiña un aniño máis ou menos, meus pais foron a Coruña, eu estudei en Coruña, no instituto, aos 3 primeiros anos da universidade, e logo, pois, xa vos conto, pois, a Madrid, aos Estados Unidos, pero se me teño que definir un pouco, pois, unha curiosa, e a mí o que me sorprende de verlos a vos, con esas edades, que eu era unha persona super tímida, pero es que non vos podedes imaginar. Para mí, facer unha pregunta era algo, vamos, unha cosa como un trauma casi, todavía me poño colorada, así que quero decir tamén é que eso, a timidez é algo que se supera, bueno, coñecendo xente, participando de actividades como estas, e atrevéndose tamén. Así que eso a min axudoume un pouco porque, bueno, unha nena con moi boas notas, é unha nena que quería ser, non só ter boas notas, pero ter as mellores notas. Entón, eso, bueno, pois axudoume un pouco na carreira tamén a intentar ir un paso máis adiante. A seguinte diapositiva, un pouco xa vou, teño como 7 grupos de situacións nas que, bueno, pois eu que quería era un pouco comentarlas, transmitirvos bueno, a superación. Decisións, ao final, que nesta vida. O primeiro é, bueno, por que decido eu ser científica?
científica. E para mí, realmente algo desde pequeniña. O sea, eu con 5 anos le decía a mi nana, mamá, que quiero ser científica. Pois eu hablaba en castellano, sabedes que o meu galego ten moito que deixar, pero bueno, vou intentar. Pero isto de quiero ser científica, ben, isto non ten por que ser así para todos. Hai moitas persoas que se dedican á ciencia en algo que van descubrindo, según van estudiando, según van coñecendo xente. Para mí, a persona diapositiva é, bueno, pois eu cheguei a... Bueno, aquí. Pois porque a mí realmente cando facía así regalos para o Día de Reyes, non era unha nena de muñecas, teño que dicir, muñecas, non me gusta nada, pero sí que me gustaba, pois bueno, pois leer, ciencia, así un poquillo, bueno, que era casi todo en aquel momento. E dende logo, non sei, a mellor algúns de vos aquí, pois para mí o química, o xogo de química. Esta idea que, bueno, había tubos de colores, entonces saía fume, para mí era unha cosa como maravillosa. O sea, en aquel momento dixo, quería ser científica. E realmente, para mí, non sabía, pois non tiña ninguén na familia, pois non sabía que se podía facer investigación en biomedicina, pois desde farmacia, desde medicina, desde física, de química. Para mí era biología, entón, pois estudio biología, porque tamén se me daba ben. E o seguinte diapositiva é un pouco o que marcou as decisións. Eu sempre digo que a mellor o que diferencia unha persoa de outra é que un momento determinado hai que decidir. E ti podes decidir ou deixar que decidan por ti, en el sentido de que, bueno, pues a veces é máis fácil de deixarse ir, non? Pues eu estudo, logo fago un traballo, pero para mí creo que, a menos o que a mí me ajudou é decir, bueno, pues, que podo facer e onde podo facer mellor? Esa é a espiral alta que os digo aquí. O seguinte, un pouco esa espiral alto, pois ahora teño como, bueno, pois unhas diapositivas que podes ir pasando. Pois primeiro na Coruña. Pois na Coruña hai, como, bueno, pois tiña boas notas, pois as profesoras de biología, e usted está na carrera de biología, pois xa me dixen, bueno, pois empezar no laboratorio. Estaba ben, pero a mí, bueno, pois, era un laboratorio que ás 5 da tarde, pois así iba. Eu tiña máis ganas de facer cousas. Era un estudiante, estaba en terceiro de carrera. Entón, enterei que había un centro de biología molecular en Madrid. Entonces, eu dixei, teña que ir a coñecer este centro. Entonces, pois fun a Madrid, collei un autobús, me coa miña irmá, fomos ali, e xa empecé a preguntar sobre o que hai que facer para trasladar o expediente, como teníamos máis gente, pois trasladei. Entón, aí, o Centro de Biología Molecular, facer a tesis, agora vos o enseño con Margarita Salas, como decíades. Logo de aí, seguinte, a Nova York, en Nova York, porque, bueno, pois, o seguinte era, bueno, que podo facer eu aí cando empecé con o cancro, vos enseño unhas fotos. De aí a Universidade de Michigan, e en Michigan foi cando empecé a traballar en, bueno, o que era un tumor naquel momento, que non un tumor que tiña tratamento, é o melanoma. E de aí, pois, a volta a España, a Madrid de novo, ao Centro de Biología Molecular. Este é un recorrido como circular, pero o meu recorrido, pois hai moita xente que bueno, pois pasa por distintos laboratorios, distintas experiencias. Eu recomendo, é verdade que neste momento en España hai centros de investigación que están no top 10, están a nivel, digamos, dos mellores a nivel mundial. Pero eu sigo recomendando sair fora, onde sexa. É verdade que Estados Unidos ahora é o mellor momento, pero bueno, espero que isto en un momento se reconducirá. Pero bueno, hai moitos centros a nivel europeo en distintos países. Eu sempre recomendo esa, bueno, pois coñecer outras persoas, outras formas de ver a vida, non? Moitos de vos seguro que tedes a oportunidade de ir a un Erasmus, aproveitar o ben. Non é só moita xente que vai coñecer, vai facer un pouco de turismo, eso tamén está ben, pero en cada momento que as persoas que coñezades, pensade que vai ser parte da vosa red. O networking vai ser moi importante, entonces pensade en tentade utilizar ben esos contactos que vais a ir facendo. Entonces, a seguinte diapositiva é xa Margarita Salas. Entonces, Margarita, bueno, esta foto non sabe moi ben,
referente na biología molecular. Teño que decir que eu, bueno, pues, cando entrei no seu laboratorio un pouco de casualidade, porque preguntei cal era o mellor laboratorio. Cal era o mellor laboratorio, dixéronme, pois, Margarita Salas, e outro máis, pero dixéronme Margarita Salas. Leí os traballos, máis ou menos, unha biblioteca, que era, se non había o Google, internet, pois, leí os traballos, non entendí moito, teño que decir, pero fui ali a entrevista. E a entrevista foi moi particular. Eso foi agora tamén cos meus estudiantes. Margarita é unha persoa que goberna a nivel mundial, entón, chegou ali a un despacho, se sentou e dixo, bueno, tes un bon currículum, de verdad que eu tiña muchas artículos, non? Pero bueno. Entón, a pregunta foi, bueno, a pregunta non, foi a pregunta, cuéntame. Sí, cuéntame. E para mí, claro, eu tiña preparado, bueno, vai me preguntar, non sei, pero non, bueno, e dixenme a verdade, dixenme, eu veño da Coruña, estive en un laboratorio, pero eu quero facer máis, creo que o meu laboratorio non entendo moito o que está facendo, pero quero traballar. Mirou, e deixou-me a falar, e seguiu. Nada, claro, ela era como me decía, non, pues eu tiña que seguir. Entonces fui dicindo, bueno, pues eu estas técnicas que coñezo, na anatomía e tal. Entón, chegou un momento e me dixo, bueno, pues está ben, a verdade é que non tiña sitio, pero vou che dar unha oportunidade. Entón, claro, pues aquí, así empezou. E tive unha sorte de que realmente non sabía onde estaba ese laboratorio, porque, claro, este era un dos mellores laboratorios, suponía que Margarita podía elegir. E todos os mellores, a xente que veía de moitas cidades, tamén estranxeiros, falábamos en inglés, naquel momento. Ahora isto era habitual, eu só falo inglés pero entonces foi a realmente estar nun laboratorio que todo o mundo era ambicioso, pero ambicioso no bo sentido, queríamos facer cousas e queríamos traballar e queríamos salir fora, e a mí eso axudoume moito. Ademais, Margarita é unha persona que nunca xamais fixo un distingo por ser home e muller. Éramos investigadores. Exixía a todo o mundo por igual. Eso é algo que eu aprecio moito, porque eso despois, cando co tempo, vais a dar conta de que realmente a veces é mellor buscar que estos mundos temos que esforzar máis. Pero con ela, con Margarita, é diferente. Margarita era investigación. Nada máis. Bueno, pues seguimos en contacto muchísimos anos e tiven a sorte, bueno, Margarita realmente estuvo no laboratorio hasta o último momento. Ela quería traballar e quería ir a Cabata, en un laboratorio, bueno, pues temos todos que pasamos por ese laboratorio, chamamos os Margaritos, realmente xente que hoxe, bueno, un pouco como aquí, os rosalianos, non sei como vos chamades, pero xa sei que tedes contactos e tedes xente por todas partes, un pouco, pois con Margarita tamén. Eso tamén é porque, bueno, pois porque vos tamén nos ocupades da xente. E unha cosa moi importante que aprendí de Margarita era moi seria. Entón, para ela, o importante eran os datos, o cuantificar, e repetir. Eso é algo que todos os que pasamos por ese laboratorio temos así moi metido ao que é importante da cuantificación. Entón, cando nos vemos unha gráfica que non ten erros, barras de error, o que non está reproducido, eso, enseguida saltan as alarmas, porque é algo que aprendimos desde vamos, desde pequenos, desde que no. Bueno, esto es Margarita Salas, cuéntame. Bueno, pues con Margarita, pues ahí, realmente, pues tenía que traballar, traballamos un virus que infecta bacterias, o sea, un bacteriófago, máis pequeno, pero que aprendes? Aprendes a que incluso un tema que pode pensar un pues un virus, a aquel momento, que me infecta bacterias, pero era importante porque era un modelo de investigación. Entón, eu aprendí realmente a plantear experimentos e traballar intentar ver como podíamos presentar ese traballo e publicarlo nas mellores revistas, non? Bueno, as cousas foron ben, e de aí, pois decidí, bueno, o paso seguinte. Entón, a mí interesaba, bueno, pois tamén, por distintos compañeros, eu quería salir aos Estados Unidos, eso era desde sempre. Entón, pois entereime, por próxima diapositiva, que había un grupo, non se chama? Scott Law estaba en Cold Spring Harbor Laboratory, esa é a zona de Nueva York. En aquel momento, vedelo aquí á izquierda, pois Scott era unha persoa que
pois era como unha destas figuras así que me representes, non? E iso é importante cando decido o laboratorio. Hai decisións importantes, hai decisións que pode ser un laboratorio grande ou un laboratorio pequeno. Eu, pois, como viña de traballar con virus de bacterias, bueno, Scott Lowe traballaba en cancro, o tema importante era mecanismos de resistencia a fármacos. A mí parecía que era moi superinteresante. Fomos un verano, pois tiñamos amigos en Cospin Harbor, entón, pois eu dixe, bueno, xa que vamos ao verano, pues vamos a aproveitar falar con Scott. Se foi, así. Era unha persona moi joven, eu fui unha segunda investigadora postdoctoral do grupo, pero con Scott tive a oportunidade, porque é un laboratorio pequeno, eu aprendí con él de 5 minutos que me dedicou así en cultivo de células, logo xa tive que aprender con outra xente, tamén modelos animais, non? Pero algo moi importante que Scott e moitos dos americanos fan moi ben é contar e interesar. El decíame sempre esto: if you ask boring questions, you will get boring answers. Se a pregunta é aburrida, a resposta pode ter sorte, pero intentade ir a algo que sea un reto. E por iso gustabanme moito as presentacións de todos de hoxe, porque realmente non era fácil. Bueno, estos impactadores así para atrapar estos fármacos, outros temas que tedes de lenguaxe, os temas que tedes de vida, incluso de experimentación animal. O sea, realmente vos tamén estades escollendo temas interesantes. E iso tamén é algo que vos teño que felicitar. Isto era con Scott, e, bueno, tamén creo que é importante eso, iredelo vendo según vayades avanzando, intentar tamén levarvos ben. Eso parece unha tontería, parece que é obvio, pero hai xente que non intentade, e se non vos vai ben, se aos que os dediquedes a investigación ou cualquier outro traballo, se hai algún problema, algún roce, intentade solucionar, cambiar de pronto, non vos estanquedes en algo que non vai ben. Intentade porque, bueno, pues, de onde saigades, facelo ben porque esa xente que vos pode axudar. Bueno, pues como Scott, pues nada, seguimos tomando copas. Era unha persona que bueno, pues ahora Howard Hughes era unha das persoas máis importantes no ido ao cancro, así que pues tiene unha sorte de aprender eso, a arriesgar máis alá, non? O seguinte xa é, bueno, claro, cando estes no laboratorio, está moi ben, un laboratorio que está financiado, que está empezando, pero, claro, a pregunta seguinte é, bueno, ¿ahora qué? ¿No? Entonces, ese ahora qué, pues, es algo que vos vades a ter que decidir. Afortunadamente, vos tedes agora moitísimas máis, eu creo, posibilidades de información, bueno, por internet, por xente que podes coñecer, hai moitas asociacións, hai grupos colaborativos en distintos temas, os podes informar ben. Bueno, pues a día de decisión era, bueno, pues estamos en Estados Unidos, e que facer? Podíamos volver a España. Bueno, meu marido tamén é científico, teño que decir, bueno, conhecémonos no laboratorio, Margarita Salas, agora él é un neurocientífico, tamén traballa en aprendizaxe en memoria. Entón, bueno, pues aquel momento, en España todavía, é moi difícil, realmente, centros moi competitivos. Entón, pues miramos aquí en España aquel momento, que estábamos, pues, no 97, bueno, 97, cando defendí na tesis, non sei, o 2002, ou así, pues, que facer, non? O seguinte, onde pode ser competitivo? Entonces, bueno, pues, para mí, como na laboratorio de Scott, empecé a traballar, como estamos traballando en cancros que eran resistentes a quimioterapia, pues eu empecé no melanoma, que en aquel momento realmente era un tumor moi difícil. Esta é unha foto. Outro día se me invitades con todos sobre melanoma, sobre os lunares, non quería entrar en isto, ¿no? Pues eso é un pouco a trayectoria, ¿no? Pero a mí me parece interesante era porque, bueno, pues esa un tumor que o único tumor, fixades, sabes que
con unha lesión de un pouco máis de 1 milímetro de grosor, 1 milímetro de como nada casi, pois ten a capacidade de diseminarse polo organismo, son metástasis. Entón, a mí me parecía moi interesante, non se sabía moito, ademais é resistente a radioterapia e quimioterapia inmunológica. Isto, bueno, pois, casi 20 anos máis tarde, pois agora hai tratamentos gracias á ciencia, e nós pois, temos a sorte de contribuir un pouco a intentar entenderlo mellor. A siguiente diapositiva, un pouco, donde, o sea, a primeira decisión foi, bueno, España ou quedamos en Estados Unidos? En aquel momento decidimos Estados Unidos. ¿Por qué? Porque a financiación en España era moi pobre, era complicado, en cambio en Estados Unidos, que era, en este caso, a Universidade de Michigan, é un centro de referencia, bueno, unha cidade un pouco como Salamanca, pero grande, quer decir que na cidade universitaria clínica, que, bueno, pues ten unha das clínicas de melanoma máis grandes do país, entón, pues fomos allí porque además as condicións eran moi boas. Pero un momento en que, bueno, pues o CENIO, que é o Centro Nacional de Investigaciones Oncológicas, pues xa estaba en marcha, además é un centro, se sabedes que é un centro moi competitivo, non somos funcionarios, non teño nada contra os funcionarios, pero quer decir que nós pasamos unha evaluación cada 5 anos, todos, en todos os grupos, entón quer decir que temos que estar sempre pues, a última. E, bueno, pues, os 10 millóns a nivel internacional. As dúas estreliñas é unha de laboratorio, o meu despacho, aquel de allí. Eu teño a sorte que dicen os americanos o corner office, a verdade é que, bueno, teño unha boa oficina, creo que traballei moito para ela, pero, bueno, un pouco, digamos, que a decisión de volver a España era porque xa había centros moi bons, e, bueno, pues volvemos ao CENIO, porque además era un centro que ten moitas posibilidades a toda a parte técnica de modelos animais pero bueno, que volvimos a España non porque era España, volvemos a España porque volvemos a España tanto memoria global porque creíamos que realmente podíamos facer un traballo de calidad. A seguinte diapositiva un pouco, bueno, aquí é un vídeo porque, bueno, vos tedes uns laboratorios moi avanzados, non sei se podes facer clic na imaxe. Para que les un pouco por eso, enseño yo os rapaces, as rapazas un pouco para que les sabes como é o laboratorio. Este é o meu grupo, xente moi nova, bueno, pues, temos de farmacia, de química, moita xente en computación, dedicarle espacio e tempo a bioinformática, porque é moi importante. Traballamos con células normais, de piel, tamén tumorais, aquí isto, bueno, pues, nos monteo de laboratorio, un poquinho máis, bueno, e logo, vedes, está en inglés todo, o CENIO, todas as presentaciones, as charlas son en inglés, as zonas de cultivos celulares, bueno, pois claro, como as células teñen que estar en esterilidade, con as condicións de temperatura, nutrientes, etc. determinadas, pois hai que entrar nunha zona especial, ten unhas batas especiais, aí estamos, pois están as zonas onde se fan os cultivos celulares. Isto con células, e con células o que facemos é intentar encontrar mecanismos que logo probamos en modelos experimentais en ratóns, logo pois vamos a mostras de pacientes con cáncer. Entón, é un pouco, isto tiene música, pero bueno, non sei, da igual, con todo o rollo. Entón, é un pouco o laboratorio. Como se chega ao CENIO? Bueno, aquí, como sois estudiantes de instituto, temos a posibilidade de rotacións de verano, contactádenos, podes ter a oportunidade de, además son unhas axudas que nos cubrimos o que a visita e o que, como 2 meses ou 3, son verano. E logo, hai oportunidades de axudas, de distintas, bolsas para que podan vir xa a nivel da universidade e logo, por suposto, a postdoctoral. É moi competitivo, entón, nos que buscamos? Buscamos xente con iniciativa. É verdade que a xente que ten Erasmus, que pasan por distintos laboratorios, teñen máis fácil, pero, bueno, a veces a entrevista é moi importante. E non só a entrevista, senón tamén o que vos decía, as cartas de recomendación. Entón, se podedes ter cartas de recomendación do profesorado, profesoras, utilizades ben.
porque nos leémolas. E a veces, bueno, pues que sí que lle facemos caso. Pero, se non contestamos, que a veces, bueno, é importante, se escribes unha carta, sexa a de investigación, sexa o laboratorio, ou que sexa, facedea persoal. Non pode ser estimada doctora, a veces te escriben en inglés, dicen, dear sir, madam. Non, eso non. Estimada doctora Soengas, estimada Marisol, estou interesada en o seu laboratorio por isto. E gustaríame facer isto, teño esta experiencia. Entón, facede algo persoal, que nos vexamos que hai intención detrás. E que recibimos moitas solicitudes como masivas, a verdade, iso non nos gusta, e notas enseguida. E logo, cando eu tamén, participamos en moitas actividades de formación, moi importante a entrevista, entón, pues a mellor é unha cosa que tedes que facer aquí, intentar prepararvos para as entrevistas de traballo. Sodes moi novos, non vos tedes que preocupar, pero xente que cando estamos na universidade é algo que nos ponemos bastante, porque en España non se fan suficientemente ben. Hai que ir preparado, hai que ter preguntas xa para a persona que nos está entrevistando. A seguinte diapositiva. Esa, non vou entrar, na introducción mencionastes os modelos que temos no laboratorio para visibilizar ese proceso de metástase do melanoma. Temos unhos rotociños que están modificados porque emiten luz. Luz dos dedos aquí de colores, unha luz que é bioluminiscencia, emiten luz cando se inicia o proceso de diseminación, e nos utilizamos isto para buscar fármacos e tamén para ver como os mecanismos que inician o proceso tamén como pararlo, porque usamos fármacos que apagan esta emisión. A diapositiva seguinte é un exemplo. Temos un tratamento que nos, temos unhos bociños que teñen melanoma, que están moi avanzados, podemos tratalos, entón conseguimos esta situación. Claro, pues este é un ratón. A partir de aí, vos pensáis, nada, que, ratones, isto non é tan importante. Os mecanismos que se encontran así, logo probámonos en muestras de pacientes, e a seguinte é, irmos un pouco máis alá. Digamos que investigación hai, por unha parte, investigación básica, que é importantísimo, moitos os que os interesa a investigación, algúns os interesará aspectos básicos. É moi importante. No meu laboratorio, ademais, queremos chegar ao paciente en sí. Entón, digamos que dedicamos moito esforzo á colaboración con distintos hospitais en España e fora de España. O seguinte é o ser útil como facemos, mencionaste no laboratorio, isto non é fácil en España, pero hai veces que podes encontrar resultados, os resultados supoñen propiedade intelectual que genera patentes, que esa patente se pode intentar licenciar a compañías ou intentar montar unha propia compañía. Nos montamos unha startup que é el Biontech Therapeutics, Se queredes outro día falamos tamén de todo o proceso de montar unha compañía que non é fácil, pero digamos que é algo que agora se está dedicando moito esforzo a formar xente en aspectos de patentes, de intentar levar o mercado en dos aspectos de marketing, etc., para desenvolver. Esta é Highland Therapeutics. Ahora, Highland Therapeutics temos, que é realmente un récord en España, 6 ensayos clínicos en pacientes. A seguinte, nada, foi moi importante porque era das primeiras compañías en España que, conseguía con financiación inicialmente, ahora claro, internacional, pero inicialmente española, chegar a un ensayo clínico. E a seguinte diapositiva, gústame señalar, normalmente cando vedes, cando se mostran datos de pacientes, normalmente nos intentamos manter anonimidade, eso é borrar, digamos, para que non mostrar quen é. Pero aquí sí que me gusta. Esta persona, Juana, deme nada máis que aprobación para poder enseñar a súa foto, porque esta é unha persona que xa esa importancia da ciencia, que ela, había pasado a con melanoma. Tuvo, 17 cirugías, porque cirugías é unha persona que ten melanomas moi recurrentes na pele.
Entón, bueno, pois pasou por moitos ciclos de inmunoterapia, non lle funcionaban as inmunoterapias e os clínicos dixeron en aquel momento, pois, lamentablemente non nada que facer. Pero, bueno, pois entrou no ensayo clínico que temos nós, e así aí está, pois libre de enfermedade, que para nós realmente é algo que é moi importante, non quero decir que al menos se intentase axudar a xente. Isto encantou ao laboratorio. Seguinte, a diapositiva. Fixaos o que pasa é que, cando falamos de cancro, eu sempre cando daba unha charla de cancro, pues bueno, un de cada 2 homes ou unha de cada 3 mulleres vai a desarrollar, vai ter algún tipo de cancro ao largo da súa vida, se vive esa situación. Eu estas cifras que bueno, que son cifras dolorosas, pero que eu decía como investigadora, sempre existía a importancia da investigación, porque claro, isto nos pode afectar, non? Vos, aquí moitos de vos sodes moi novos ou novas, pero hai xente aquí un poquito máis maior, seguro que coñecedes a alguén que está afectado. Bueno, pois nun momento determinado, seguinte, a persoa que tiña un diagnóstico, pois era eu. Foi así, traballando en cáncer, facendo reconhecimentos, un cáncer de mama. Que pasou? Pois a seguinte... Pois foi, claro, foi difícil, foi duro. Foi moi duro porque, sendo científica, pois tes, claro, a visión bueno, por unha parte da complexidade dos tumores. Sabemos que os tumores son células agresivas, que cambian, que mutan, que se alteran, que xeran resistencias, non? Hai tumores que son difíciles de tratar. E claro, sendo científico, eso lo sabes. Pero tamén, pois, bueno, pois eu, ao menos, decidín que, pois, nada, hai que empezar a tratarse xa nos días que recibí o diagnóstico, o día que me fui ao tratamento, e resultou que ser el 22 de diciembre, pouco antes de Navidad. Foi así. Estou eu, pero, a sorte de que bueno, porque os tratamentos agora, pois, realmente avanzou moito en cancro de mama, que é un cancro agresivo, pero hai tratamentos os que, bueno, realmente funcionan, al menos, por ahora estou ben. Entón, pero, bueno, non deixe de traballar, tenho a sorte de que, bueno, pois, estou escribindo un proxecto, 5 horas de tratamento, pero, bueno, pois, hai que estas 5 horas, pois, está aí, que vamos a traballar a seguinte. Pois, bueno, decidí que, bueno, por suposto, lees unha das, digamos, o que podemos facer os pacientes con cancro é facer exercicio. O exercicio está super demostrado que mellora, reduce os efectos secundarios do tratamento, que ten moitos efectos beneficiosos sobre o sistema inmunitario. Eso podes facer algún traballo sobre isto, moi interesante. Bueno, pois, unha persona, eu corría 10 kilómetros antes do tratamento, e chegou un momento que non podía correr 1 kilómetro, pero iba a cinta, podía ir aí con as miñas pesas e intentaba seguir traballando. Bueno, aquí vedes que teño unha boliña porque, bueno, pois a quimioterapia cae o pelo, batei o pelo, entón leva a peluca, ahora este momento, está crecendo. Pero, bueno, pois a vida sigue. Tive a sorte de que, bueno, pois podía seguir traballando, bueno, pois era un premio que recibí, non te outro momento, pois non tuve outros, pero, bueno, tamén anima un pouco a decir, bueno, pois eu estou nesta situación, vou intentar, pois, o mellor que poda facer, non? E iso é tamén, pois, un gustaba de superación e de iniciativa que hai no corazón, creo que non é supera. O seguinte, pois, bueno, isto non hai que pena en un vídeo, non sei se podes poner encima no izquierdo. Presiona no se ve. Vamos a enseñar. Bueno, vais atrás, ¿ves? No sé qué se ve. ¿Puede ser para atrás? Bueno, si no, vai variando, da igual, sí. Pois aí se lle podes dar, pois, mira, hai que facer as dominadas, un reto que hai, esta, pois, non. Así que, isto é unha... generoso. Y es muy importante ayudar e ir más, porque a veces estamos todos muy ocupados, pero el equipo es muy importante. Y cuando se vaya a esa investigación, según un buen equipo, pues no se vaya a meter. Entonces, vamos a hacer una foto de la gente del laboratorio.
Bueno, pues ten unha actividade de cosas que facemos un pouco para, pues, de team building, ¿no? En esto, pues, é unha actividade que fixemos, aí montamos un mosaico, etc. E aquí era máis investigación para unha actividade que, bueno, estaban perfectamente. A verdade é que ter un grupo que te apoia, pues, nada máis, ao final é un pouco a seguinte, o mensaxe que vos quero, pues, transmitir é que, pues, en esta iniciativa hai que atreverse. Non é fácil, vai haber momentos en que o vexades moi duro, pero por eso os amigos que fagades agora, os profesorado, pues nada, utilizados nos novos sentidos, porque en algún momento probablemente pues fan falta, ¿no? Os que organizades aquí a xente no futuro, así que dá el primer paso. E xa, para xa último, bueno, eso non se pode aquí, iso é o tratamento que temos en o seguinte. Bueno, pues este vídeo non sei se se va a oír, isto sí que vai ser unha pena, porque mencionastes que unha das actividades que hacemos en a SEICA, de las Asociaciones Españolas de animar as mulleres pero non son as mulleres, o sea, damos un pouco, queremos romper estereotipos de xénero, que se entenda que a muller investigada é unha muller interesante. E os homens tamén teñen que ver isto, teñen que apoyarnos. Entón, temos unha campaña que se chama Yo puedo, tú puedes. Entón, se corre o vídeo, que non se va a oír, porque este bueno, esto va con música, poderlo ver. Sí. Yo puedo. Si yo puedo. Este es un nuevo. Nada, este. Tú puedes.